seco seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso siento meu povo, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena, loito, festa, ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar. Muy buenas tardes a todos, presidente provincial, conselleiro de Sanidade, Carlos, María José, Ángel, Paula, compañeros todos del Valmillor. Muchas gracias a todos por acompañarnos hoy aquí. Antes de nada, y ya que tenemos aquí al presidente de la Xunta, al vicepresidente de la Xunta y al conselleiro de Sanidade, voy a pasarme un poco el plano institucional y voy a aprovechar, y creo que lo puedo hacer en nombre de todos los que estamos aquí, para darles las gracias. Gracias por ese trabajo incansable que habéis hecho desde el Gobierno gallego en los últimos meses, un trabajo difícil, pero incansable, desde luego. Gracias, como te decía el presidente el otro día en Ospeares, donde arrancaste la campaña, por cuidarnos, y gracias por hacernos sentir a todos un poco más orgullosos de ser gallegos. Hemos pasado estos meses una situación excepcional y Galicia también ha reaccionado de una manera excepcional. Hemos superado esta pandemia gracias a la dedicación de los profesionales sanitarios, fundamentalmente una dedicación ejemplar. Y aquí quiero pedir un aplauso muy especial para nuestro consejero de Sanidad, para Sito, candidato del Valmiñor. Gracias, Sito, por el trabajo de tu consellería. Gracias también a todos vosotros, a todos los gallegos y las gallegas, por haber actuado con responsabilidad durante todo este tiempo que ha durado el confinamiento. Hemos asumido, sin rechistar, todas las limitaciones drásticas que nos habían impuesto y también eso ha ayudado a poder salir de esta pandemia de la mejor manera posible. También, y muy fundamental para superar esta pandemia, son las infraestructuras sanitarias realizadas por el Gobierno gallego en los últimos años. Pensad un momento lo que hubiese pasado si en esta área sanitaria no se hubiese construido el Hospital Álvaro Cunqueiro. Ese Álvaro Cunqueiro que fue tan criticado por todos los que no se preocupan por Galicia. Pues lo que hubiese pasado seguramente es que el sistema no hubiese podido aguantar. No hubiese podido aguantar y hubiese colapsado. Hoy, además, también tenemos una muy buena noticia y es que se ha dado de alta al último paciente que estaba ingresado en este hospital. Hemos pasado lo peor de la pandemia, pero no os podemos confiar. El virus está entre nosotros y la verdad es que tenemos que seguir alerta, seguir manteniendo las distancias, seguir con las mascarillas puestas. Y por ello esta campaña está siendo más rara, más atípica, no estamos acostumbrados, pero nos adaptamos. Es una campaña diferente, pero es una campaña fundamental. Fundamental
porque lo que nos jugamos es mucho. Nos jugamos el futuro de Galicia. El día 12 tenemos que decidir quién queremos que siga encargándose de esta crisis sanitaria y quién queremos que pilote la reactivación económica y social. Y solo hay dos alternativas. Una alternativa, que es el presidente Feijóo, que es sinónimo de gestión, de certeza y de confianza, y un multipartito inexperto, lleno de incertidumbres y sin capacidad de gobernar y de gestionar. Galicia ahora mismo lo que necesita es estabilidad y un presidente que sepa gestionar y mire al futuro. En tiempos complicados necesitamos confianza, experiencia y estabilidad. Y eso solo nos lo puede ofrecer el presidente Feijóo. Presidente, gracias por haber elegido otra vez la candidatura de Pontevedra para encabezar esta candidatura y revalidar nuestra cuarta mayoría absoluta. No te vamos a defraudar. Vamos a seguir trabajando, como sabemos hacerlo, en el PP de Pontevedra, con Alfonso Rueda a la cabeza, y vamos a seguir al frente para revalidar así una cuarta mayoría absoluta y para que el día 12 todos podamos decir juntos Galicia, Galicia, Galicia y por cuarta vez Galicia. Bueno, moi boas tardes a todo o mundo. Benvido, presidente o Valmiñor, en nome de a moitísima xente que está aquí nunha hora que non é a verdade máis sinxela para facer un meeting. Despois vamos para Redondela, vamos para Cambados, o presidente acaba en Teo, me parece. Pero aquí había que estar, por moitas razóns. O Valmiñor é moi do PP. É certo que nas últimas eleccións municipais tivemos resultados que temos que mellorar nos tres concellos, e para iso hai que traballar, e para iso é tan importante tamén gañar o día 12 de xullo. Aí ten que empezar a recuperación destes tres concellos, que hai que recuperalos. Esta zona é moi importante para a provincia de Pontevedra, é moi importante para o Partido Popular. Creo que o Chimpín que está aí é o perfecto resumo do que é isto. Un rural moi potente, unha zona turística tamén moi potente, unha costa moi potente, unha industria moi potente, unha zona moi potente que tuvo moi bons responsables gobernando o Partido Popular. Algunos deles están aquí, empezando polo Conselleiro de Sanidade agora mesmo, e que foi alcalde de Baiona moito tempo, e, por lo tanto, aquí hai moito que traballar. Por iso é tan importante ter un bo resultado, e por iso é tan importante o impulse que se nota aquí sempre que o Partido Popular chama filas e di que hai que poñerse a traballar. O lema que hai aquí, Galicia, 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 vou contar unha historia moi corta, porque ademais, digo, temos o tempo marcado e vos aquí vides a escoitar a quen por cuarta vez quere decir Galicia. Simplemente para explicar que é unha evidencia casi persoal, pero creo que explica bastante ben o que pretendemos pedindo o apoio por cuarta vez de tanta xente. Vou explicar o que me pasou a mí no ano 2006, cando empecé a traballar con Alberto Núñez Feijóo. Nos conocíamos pouco, algunha vez teño contado esa historia, e cando me chamou, empezamos a traballar, algunha xente me decía: pero ti, a onde vas a trabajar con Feijóo? Se Feijóo o que quere, estou falando do ano 2006, Feijóo que quere irse a Madrid. Eu que acababa de decirlle que sí, bueno, vamos a probar por si acaso. E ali estuvimos 3 anos moi duros, donde pouca xente confiaba, polo menos ao principio, en que pasara todo o que despois pasou. Traballamos moi duro, e moita xente da que está aquí se acordará perfectamente. E cando nos acercábamos ás eleccións do ano 2009, algunha xente volveu a decir: ides perder as eleccións, e en canto perdades, Feijóo se va a Madrid. E eu lle dixen: e se ganamos? No, se ganamos tamén se vai a Madrid, pero ides perder, non hai nada que facer. E todos sabedes o que pasou. Ganamos as eleccións contra moitos pronósticos e contra moitas encuestas. Ollo coas encuestas, que ora din o contrario. O que din as encuestas agora é o mismo que decían respecto a nós e respecto ao bipartito no ano 2009, que o bipartito iba a ganar en todas as encuestas e nós non ganábamos nin na primeira. Despois pasou o que pasou. Por lo tanto, confianza con eso, ninguna. Hai que ir a votar. E no ano 2009 eu me acordo perfectamente, e os de bipartito seguro que tamén se acordan, aqueles que pensaron que só tiñan todo feito porque as encuestas decían que iban a ganar. E fomos avanzando, entramos por primeira vez na Xunta de Galicia,
despois deses 4 anos de bipartito, entrou o presidente, a xente decía, está un ano e se vai, porque Galicia non é o seu. E pasaron 4 anos durísimos, a xente decía, algúns, estes que presumían de coñecelo tamén, non, vai estar ao final, pero unha segunda vez non se presenta, non se arriesga. Se presentou unha segunda vez, despois de 4 anos moi duros, e gañamos todos, con máis apoio todavía. E os de sempre dixeron, vai estar un tempo, pero unha legislatura entera máis non a pase. Pasou unha legislatura máis e volveu a estar, e tantos aqueles que decían que non iba a estar, moitos deses xa están ou non están, ou están en Madrid, desde logo non están onde está o presidente. E no ano 2016 volveu a pasar o mesmo. E todos sabedes o que pasou hai 2 anos, cando tiña que decidir e decidiu escoller Galicia. E os que decían que nin de broma por 4ª vez iba a arriscalo todo, por decir que era a confianza da xente, que era esa confianza tan difícil que ter a maioría absoluta, aquí o temos outra vez. Con todo o que eso supón, con todo o sacrificio persoal, e o podemos decir todos que traballamos con el, que estou seguro, el nunca o di, pero eu quero decir aquí, que seguro que lle supón, con todo o que está en xogo, volvéndolle a pedir a Galicia confianza por 4ª vez en circunstancias tan difíciles. Por todo o que supón, despois de decir Galicia, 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 eu, presidente, estamos contigo tamén de moito tempo, che dou as gracias e creo que coincido con todos que están aquí por decir por 4ª vez Galicia. Gracias, presidente, e non lle podemos fallar, non lle podemos fallar a todo o que se fixo, a todo o que se traballou. O nome iba a decir home, o nome de moda, Feijóo, todos os actos políticos que está vendo agora mesmo de todos os partidos que se presentan, ademais do Partido Popular, están dicindo Feijóo todo o rato, Feijóo para arriba, Feijóo para baixo, Feijóo ten a culpa de todo, o PP culpable de todo o que non vai ben é por culpa do PP, todo o que vai ben é a pesar do PP. Isto é a alternativa que hai. Isto que están contando agora todos os que están pretendendo simplemente que se vaya o PP, que se vaya Feijóo para poñerseles sin ni siquiera saber quen vai ser o primeiro, quen vai ser o segundo, quen vai estar sobre quen. Isto que hai a unha semana das eleccións. Por tanto, eu me alegro moitísimo de que aquí estemos pendientes do que estivemos desde o principio, que é falar do que pasa aquí, intentar explicar o que pasou durante estes anos, o que fixemos, as dificultades que encontramos, todo o que estaba por facer, os fallos que cometimos, que tamén os cometimos, o que intentamos mellorar, tantas dificultades, tantos sacrificios e tantos retos. Especialmente nestes 3-4 últimos meses. Claro que foi dificilísimo, claro que nos enfrentamos a unha situación que ninguén coñecía, e claro que está aí simplemente para comparar o que fixo cada un. As decisións que se tomaron aquí, os resultados que hubo aquí, as dificultades que se deron aquí, a información que se deu aquí, todo iso, a xente non é parva, e o veu, por moitos que se empeñen en decir agora, todos nos están dicindo, aquí as cousas foron un desastre, din algúnos, aquí foi cuestión de suerte que as cousas foran ben, din outros, e que estábamos moi oeste, din os outros. Aquí unha combinación de unha serie de decisións rápidas, anticipadas, e sobre todo un goberno e un presidente forte ao fronte. E así queremos seguir. E vamos a explicar, por suposto, o que pasou estes meses, aínda que creo que non fai falta, o sabedes perfectamente. Vamos a intentar explicar como se reaccionou, porque está ben, cando hai probas duras hai que saber como reaccionan os gobernos, e iso explica outras moitas cousas. E sobre todo vamos a explicar todo o que queremos facer. E vamos a explicar que non é o mismo que sigamos traballando con acertos e con erros, pero con decisión, con honradez e con experiencia, que ahora fan falta de verdade gobernos con experiencia, non é o mesmo que a partir do 13 de xullo unha serie de xente que nin se coñecen, nin se aguantan en moitos casos, empezan a discutir cantas consellerías teñen que aumentar, quen leva cada cousa, mirando os lados, a ver se teñen que traicionar. Esas son as dúas alternativas. E isto hai que decirlo, porque unhas eleccións van deso tamén. E, polo tanto, eu vos pido que vos dediquedes a eso, vos pedimos que vos dediquedes a eso. O Val Miñor, que tamén sabe hacer as cousas cando se pon en marcha o Partido Popular. O Val Miñor, que tantas alegrías nos deu, o Val Miñor ten que ir a votar. E hai que decir a todo o mundo, e estou seguro que na última semana volveremos a escoitar os que queren meter medos, que din que non se pode ir a votar porque non é seguro, os que din que non fai falta ir a votar ou non vale a pena porque total o PP xa ten todo ganado, que diso nada. Hai que ir a votar. E o resultado vendo que se faga ese día. E de nada máis. E o resultado ven de todo o que se fixo antes e o que se quere facer. Por lo tanto, escoitemos a todo o mundo, empezando por nós mesmos, e convenzámonos de que outra vez todos queren, simplemente, que non goberne o Partido Popular, todos queren que se vaya Feijóo,
pero eses todos son moitísimos menos, e xa verás, presidente, o val mellor un magnífico exemplo de todos os que creemos que realmente con esta aposta tamén persoal, pero de tanta xente que tes detrás, vamos a decir por cuarta vez Galicia. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias a todos. Gracias por vir hasta aquí neste fermosísimo lugar. Estaba pensando eu cales son as razóns polas que non me fun as 3 veces que comentaba Alfonso. Cheguei a unha conclusión rapidamente, porque desde aí se pode ver cantidad de cousas que a mellor a xente que non quere Galicia non as ve. A primeira, seguro que non me fun porque en Madrid non hai pazos como este. A segunda, seguro que non me fun porque en Madrid non hai hortensias con esa frondosidade e esa beleza. E en tercer lugar, seguro que non me fun porque en Madrid nunca vin un carballo como este que hai aquí atrás. Un carballo potente, un carballo que ten cantidad de ramas, cantidad de savia, cantidad de anos e todavía moito futuro que lle queda. Queridos compañeiros, efectivamente esta é unha campaña distinta, unha campaña diferente. Andamos coa máscara, andamos co distanciamento. Eu quero agradecer moi especialmente as mulleres e homes que viñechedes hasta aquí, a pesar das dificultades, do límite de aforos. O quero agradecer dunha forma moi especial. Quero agradecer tamén a aqueles que quixeron vir e non puderon por cuestións de prudencia, porque o Partido Popular de Nigrán, de este lugar de Valmiñor e de Pontevedra, quere establecer medidas de cautela. Quero agradecer tamén a aquelas persoas que non veñen os mitin do Partido Popular, pero, sin embargo, votan nas urnas o Partido Popular. E tamén quero agradecer a aquelas persoas que nunca viñeron a un mitin do Partido Popular e que tampouco van a vir, porque simplemente non lle gusta o Partido Popular. A todos eles, quero decirlles que este discurso que vou intentar pronunciar nos próximos 12 minutos vai dirixido a eles, a todos os que non viñeron. Este discurso é un discurso non só para os que veñen os mítines, senón sobre todo para os que non veñen. Porque todos os que non veñen os mítines, están incluídos no programa do Partido Popular de Galicia. Nós non gobernamos para xente que ven os mítines, por suposto, porque se fora así, perderíamos as eleccións. Nós gobernamos para xente que ven os mítines, aos que lle agradecemos moitísimo, para xente que non ven normalmente, pero nos vota, para xente que neste caso non ven por criterios de prudencia e tamén para aqueles que non veñen simplemente porque non votan o PP. E para todos eles nos comprometemos en gobernar, para todos os que acabo de decir. Sintan o que sintan, voten o que voten. O noso discurso e o noso programa é para todos eles, para todos os galegos. Por qué? Porque por riba de calquer programa, por riba de calquer discurso, por riba de calquer candidato está Galicia. E Galicia non solamente é durante a campaña electoral, nin durante os meses seguintes á campaña. Galicia é o que é durante todos os anos, con independencia das vicisitudes, das dificultades de quen estea no goberno nun momento concreto. Esta política tan extendida en Galicia tan extendida en España, que está dividindo, fragmentando a sociedade. Esta política non é bo trasladala a Galicia. E por iso, nós non vos vamos a propoñer que estas eleccións sexan un pulso entre unha parte da ciudadanía con outra parte da ciudadanía. Non, nós non somos o partido do pulso, nin o partido das divisións, nin dos enfrontamentos. Ao contrario, somos o partido que intenta por riba de todo que a xente se manteña unida con independencia a quen vote, con independencia dos seus colores políticos ou das súas preferencias. Antes que ser de esquerdas ou de dereitas, antes de ser do PP, do PSOE, do BNG e dos 10 partidos seguintes que se presentan xunto co BNG e co PSOE, antes hai que compartir as preocupacións, as inquedanzas, as dificultades, os problemas de Galicia. E nós o que buscamos é dar resposta a esos problemas. Por eso somos o partido da maioría, porque a maioría necesita un partido que a represente. Galicia non se pode dividir nin fracturar
Galicia non pode ser un conxunto de restas, ao contrario, ten que ser un conxunto de multiplicacións e de sumas, que coinciden no fundamental. E por iso estamos aquí para representar a maioría dos galegos. E por iso existimos, e por iso facemos política. E probablemente por iso, na miña opinión, é por que conseguimos a resposta da maioría dos galegos. Se un pensa na maioría, ten posibilidades de que a maioría pense nel. Se un pensa exclusivamente na súa parroquia e iso supón pensar de forma excluinte nos demais, pois terá o resultado cativo, pequeno e dividido nas urnas. A gran maioría dos galegos que queremos que a Galicia sexa un lugar estable, un lugar para vivir sin sobresaltos. Un lugar onde un se poda acostar, deitar e levantarse e sabe que as cousas, os tratos, as palabras se cumplen. Que se hai unha factura se paga, que se hai que chegar a fin de mes hai que ver como se chega, pero que non podemos gastar máis do que temos e deixar a deber en todos os lugares. A gran maioría dos galegos o que sabe perfectamente é que o emprego é a prioridade dun país. Non coñezo ningún país onde o emprego non sexa prioridade. O emprego é a chave de todo. Sin emprego é como ter un coche sin chave, non vale. É a chave da liberdade, pero é a chave da sanidade, das políticas sociais, das pensións. O emprego é a chave de que a xente poda consumir e, en consecuencia, poda pagar impostos e, con esos impostos, financiar as pensións e financiar os servicios públicos. E a gran maioría dos galegos sabe perfectamente que a riqueza do noso mar, por exemplo, pois é unha riqueza fundamental. E para nós, que Galicia sexa a primeira potencia pesquera de Europa, que Galicia obtivera nos últimos anos un 10% máis de cuota para pescar, é un produto de un enorme esforzo de negociación na Unión Europea. Que Galicia siga sendo a primeira potencia marisquera de Europa ou que sea a primeira potencia do mundo na conserva despois de Tailandia, ou que sexa tamén a primeira na cadea mair industria, é algo que nos costou moito e que, sin embargo, hoxe o seguimos tendo. Que queremos os galegos? Que a xente nos visite, que se sinta orgullosa de nós, que saiba que este bosque, que é Galicia, con máis de 600 ríos interiores e con máis kilómetros de costa que ningún outro lugar de España, sexa un lugar seguro. E agora que lle dimos moita importancia á seguridade e á saúde pública, podemos volver a acreditar que, efectivamente, a pesar de todo, somos o lugar máis seguro de España. Pois o que queremos, a maioría dos galegos, é que a Galicia siga crecendo en benestar, en liberdade, que siga crecendo a súa economía para crecer as infraestructuras, as obras hidráulicas, para que crezca a educación, a sanidade, os servicios públicos. E iso creo que é a política. A política é o que acabo de decir, porque a política é o importante. E o importante é aquilo que une, non que separa. Cando España foi capaz de ser, en 40 anos, probablemente o país de Europa máis sorprendente, é cando os políticos se deron a man, fixemos a Constitución, nos olvidamos do que fixeron os nosos tataravós, os nosos avós, empezamos a construir, empezamos a dar a man o Partido Comunista, o Partido Popular, o Partido Socialista, empezamos a formar un texto, sobre ese texto o cumplimos, facíamos eleccións, había alternancia política, nunca poñemos en duda a unidade da nación, e sempre non deixábamos que os nacionalistas rupturistas decidiran o futuro do país. Neso consiste a política das maiorías. E a política das maiorías, como decía Marta, que quere certezas. Certezas no económico e tamén no social. Sabedes por qué? Porque o emprego, decíamos antes que é a chave, a política económica é a chave da política social. Como se pode facer un hospital se a xente está no paro? Quen financia os 350 millóns de euros que custa un hospital se a xente non pode pagar impostos, porque non pode consumir e porque chega con dificultad a fin de mes? Por iso, non pode haber unha política social sin unha boa política económica. E nós, que nos dedicamos a xestionar debaixo de un programa electoral que é o produto de moitos anos de experiencia, que é o produto de moita xente que sabe de cousas e a suma de todo que sabe o plasma e o escribe nun programa que podemos aplicar na primeira hora despois de pechar as urnas,
porque non queremos depender de ninguén, senón só dos galegos, sabemos perfectamente que nesta campaña, como nas outras, temos 5 grandes compromisos para aportar certeza. O compromiso coa saúde, que é o primeiro compromiso. O compromiso cos que máis o necesitan, o compromiso da solidaridade. O compromiso cos maiores, gracias a eles todos estamos aquí. O compromiso coa mocidade, que nos ten que relevar, que é o futuro de Galicia. E o compromiso coas familias. Non coñezo ningún país que non se estructure en base ás familias. Pode ser unha familia de acollemento ou unha familia monoparental. Pode ser unha familia numerosa ou unha familia sin fillos, pero as familias son a base sobre a que se sustenta a cohesión nunha sociedade. Como decíamos, en primeiro lugar está o compromiso coa saúde. Os avances na sanidade pública durante estes 10 anos quedaron auditados coa pandemia. Todo o mundo ten a súa opinión sobre as cousas, como é lógico. Pero cando se somete a un test de estrés máximo, a un eido social, como é a sanidade, e cando hai unha pandemia mundial, e vemos como responde cada servicio de saúde de cada rexión europea ou de cada país, observamos se realmente nese servicio de saúde había unha fortaleza previa, un traballo previo, si estaban equipados, preparados e dispostos a ter éxito. Non houbo un examen máis difícil na historia da sanidade de Galicia que a pandemia. E, por suposto, hai que poñerlle ao personal sanitario un sobresaínte desde o principio ata o final. Estamos orgullosos da sanidade pública de Galicia e do resultado obxectivo durante a pandemia. Mirade, non poderíamos solventar os problemas da presión de urxencias, da presión das UCIs, se non fixéramos nada e nos dedicáramos simplemente a criticar. No Hospital Xeral de Vigo, en aquel hospital en altura, no centro, pegado ao Corte Inglés, poderíamos solucionar a pandemia desta área sanitaria nese hospital. Canta xente quedaría nas aceras de ese hospital sin poder entrar a urxencias? Canta xente quedaría sin respirador porque non había unha cama de UCI en aquel hospital bello para poder solventar os problemas respiratorios que produce esta neumonía explosiva como consecuencia do virus. Mirade, a auditoría da sanidade pública en Vigo se pasou coa pandemia. Non é necesario que ningún político fale mal da sanidade pública. Non é necesario que ningún partido político intente enganar, como enganou durante unha década. Ahora a xente sabe a verdade. E a verdade é moito máis potente que miles de discursos, aínda que durante algún tempo esos discursos ocultaran a verdade. A pandemia veu a poñer a verdade por riba da mentira. Queridos amigos, a equipación tecnolóxica que fixemos no Hospital de Vigo, nos hospitais en xeral, toda a renovación das tecnoloxías e o equipamento que nunca se recoñeceron durante estes últimos anos, foron determinantes. Determinantes para non ter que elegir se a esta persona lle podemos un respirador ou se lle poñemos a esta, porque están todos ocupados e só nos queda un. Os servicios que antes non se lle daba ninguna importancia, como a teleasistencia, 3.500 personas foron seguidas todos os días, as súas constantes vitales dentro das súas casas, gracias á teleasistencia. Servicios que pasaban desapercibidos, que non salían nos xornais, como a hospitalización a domicilio. 3.500 personas seguiron no seu domicilio. E ademais seguiron no seu domicilio, que era o mellor lugar para non contaxiarse nin eles nin os demais. E os xestores da sanidade pública que durante tanto tempo estuveron absolutamente vilipendiados e descalificados, depois resulta que ven un tal doctor Simón e veo a decir que a sanidade pública en Galicia e a xestión da pandemia fora excelente. Excelente. Queridos amigos,
Galicia foi a primeira comunidade autónoma que saliu do estado de alarma. E, por tanto, a calificación á sanidade pública de Galicia non é necesario que lle poña ningún político. A calificación da sanitaria pública de Galicia durante a pandemia ya puxeron os ciudadanos, os profesionais e os resultados. En eso consiste a política sanitaria. O demais, queridos amigos, é simplemente facer moito ruído, pero o ruído impide escoitar a música. E a nós o que nos interesa son as partituras de verdade, aquelas que teñen a armonía necesaria para poder dar resultados. O segundo compromiso que temos é o compromiso cos que máis o necesitan, coa solidaridade. E se Galicia volveu a demostrar algo durante esta crise, é que somos un pobo solidario. A xente se quedaba na casa, non salía, non entendía moitas das cousas que obligaban a cumplir. Eu tampouco. Non podía entender, por exemplo, que se podera sacar a un can a dar unha volta e non se podera sacar a un fillo. Non podía entender por que non se podía atender os huertos de autoconsumo. E non podía entender por que non se podía dar de comer aos animales. Menos mal que os galegos non lle fixeron caso a esa normativa. E se tiñan galiñas, supoño que baixarían a darlles de comer. Porque senón, menuda broma, que durante 2 meses non darlle de comer aos animales pegados ás casas no rural. Mirade, durante 29 anos, dende o presidente Fraga aprobamos a Renta e Integración Social de Galicia. Esa Renta e Integración Social de Galicia a cobraron máis de 100.000 galegos nos últimos anos. Cando chegamos ao goberno coa crise, tuvemos que poñer 70 millóns de euros ao ano para a Renta e Integración Social porque máis de 17.000 personas cobraban esa renta. Nunca lle faltou a nadie. Se pode discutir se pode ser máis ou menos. A media neste momento son 550 euros. Pero dende fai 29 anos estuvemos aí detrás, non agora que dicen que inventaron a solución con unha cousa que lle chaman a renta mínima. Pero se a renta mínima está inventada en Galicia desde fai 29 anos. Durante a crise estuvemos aí pagando mes a mes. E durante todos os anos, durante os últimos 29 anos, a renta mínima en Galicia se chamaba Renta e Integración Social. E sigue chamándose Renta e Integración Social. 38.000 pensións non contributivas se pagan cada mes. E, ademais, Galicia é das poucas comunidades autónomas que dá un complemento a esas pensións non contributivas durante a campaña de Navidad. Mirade, cando chegamos ao goberno había unha taxa de pobreza no ano 2008 superior a que hai agora, no ano 2020. Mira que no ano 2008 estábamos en época de bonanza económica. Pois o INE, o Instituto Nacional de Estadística, que saca os datos para toda España, acredita que Galicia é unha das 4 comunidades autónomas únicas de España onde a taxa de pobreza no ano 20, a pesar da crise económica, é menor que a que había na bonanza, no ano 8. E non digo eu que non haxa bolsas de pobreza, que as hai. E non digo eu que hai moitísima xente agora que está indo aos comedores escolares, perdón, os comedores sociais e a cociña económica. Non digo eu que haxa xente que se vaya a duchar a un albergue, porque ten dificultades para pagar a auga quente e a electricidade na súa casa. Sabémolo. Sabémolo porque o pacto social o fixemos con todas as organizacións que se dedican ás persoas con maior dificultades. Pero sabémolo porque nos dedicamos a gobernar o país e porque non nos dedicamos a facer ruído. O terceiro compromiso é o compromiso cos maiores. Cando chegamos no ano 8 había 14.000 dependentes, ahora hai 61.000. 61.000 todos os meses. E aínda temos hoxe menos presuposto do que había no ano 2008, 12 anos despois. Pois ben, todos recoñecemos o que os maiores fixeron no pasado, pero este partido quere recoñecer o que os maiores siguen facendo no presente. Me gustaría engadir algo. Os maiores forman parte do futuro de Galicia. E o futuro tamén pertence aos maiores. E eu pídovos a todos os maiores de Galicia, dada a experiencia que tedes, o coñecemento que albergades, e dado que queredes a Galicia moito máis que aqueles que aínda non viviron tanto tempo como a vos, que vayades a votar o próximo 12 de xullo
todos os maiores de Galicia para dar unha mostra de responsabilidade e de amor incondicional a Galicia. Os esperamos a todos nas urnas o 12 de xullo. Todos os maiores do país, todos, os nosos avós, os que os teñan e os nosos pais, si es que aínda os temos. Mirade, dicen os maiores por aí, nos meus tempos, pois eu quero dicirlle aos maiores que eso de nos meus tempos sigue sendo agora o seu tempo. Non é que agora os maiores queden desplazados, non. Os maiores siguen sendo clave nunha familia. Cando hai unha dúda, con quen vais a falar? Con aquel que xa poda resolver. E quen xa pode resolver? Aquel que pasou por unha trance similar ao que ti estás pasando. Dicen que o Partido Popular gaña porque lle votan os maiores. Ojalá sempre nos sigan votando os maiores. Eso quere decir que este partido seguirá sendo o partido mayoritario de Galicia. O compromiso coas familias é o cuarto compromiso, e digo, non hai ningún lugar en España onde haxa máis compromiso coas familias que en Galicia. E o digo claramente. Non hai ningún lugar en España onde os fillos segundos e terceiros e sucesivos teñan gratuidade nas escolas infantís. Ningún. Empezamos no mes de abril, nos tocou a pandemia, pero non importa. Abril, maio, junio e todos os anos posteriores, as familias que teñen 2 ou máis fillos, o segundo ten gratuidade completa nas escolas infantís. 12.000 plazas de garderías infantís cando chegamos, hoxe 25.000, máis do doble. 50 millóns de euros, a tarxeta Benvida, para cada bebé que naceu en Galicia nos últimos anos. 50.000 familias disfrutan a tarxeta Benvida. Puxemos casas niño no rural, en aqueles concellos pequenos onde non se pode abrir unha guardería porque hai 3 ou 4 cativos. Pois salía unha casa niño para atender aos 5 que hai. Arreglamos a casa con subvencións da Xunta de Galicia, formamos a unha persona e esa persona lle pagamos por atender os nenos gratis. Por eso, seremos a primeira comunidade autónoma que aprobe unha lei de impulso demográfico en España. Porque este é o compromiso, o das familias. E, por último, o compromiso do futuro, que son os mozos. Cando se escoita moitas cousas falar sobre educación, e resulta que Galicia é a comunidade autónoma con máis profesores por alumno, e resulta que 100.000 rapaces e rapazas no ensino público teñen as clases plurilingües, xa sexa en español, en castelán ou en inglés, e máis de 35.000 ordenadores están financiados con fondos públicos, e máis de 50.000 chavales estudian cun libro digital financiado íntegramente pola Xunta de Galicia. E cando salen os datos de España, resulta que Galicia baixou a metade o fracaso escolar de 26 puntos no ano 2008 a 12 puntos o pasado ano. E cando resulta que sale o informe PISA, que é o que mide a calidade educativa en todos os países da OCDE, e resulta que Galicia ten as mellores notas en matemáticas de España e as segundas mellores notas en ciencias de España, e estamos por riba da media de España e da Unión Europea, é cando un se dá conta da utilidade da política. Por iso, esta educación é unha educación máis completa e máis competitiva. Levamos 11 anos no goberno, nunca subimos unha taxa universitaria. As taxas universitarias valen o mismo que costaban fai 11 anos. Outro día o ministro de Podemos, un tal Castells, dixo que Galicia era o exemplo da equidade e da accesibilidade ás universidades. E que do mesmo xeito que Galicia o fixera, a consideración das taxas universitarias se podía facer tamén noutras universidades de outras comunidades autónomas de España. Un ministro de Podemos. Igual que o doctor Simón, que veo decir que a sanidade e a xestión en Galicia era excelente. Pois non sei o que dirá agora os ministros do goberno de España, que cando veñen aquí se olvidan do que dicen en Madrid. Suele ocurrir, Bueno, pois vamos a seguir traballando e a iso nos adicamos. E para iso vimos a Nigrán, e depois a Redondela, e depois a Cambados, e depois a Teo, e así hasta o día 10. E é unha pena que non haxa máis días. Porque algunhas cousas que contei me dá a sensación, a pesar da máscara, que non vos vexo moi ben a cara, pero polos ollos me dá a sensación que algunhas cousas non estaban claras.
Nos fixemos un novo centro de saúde en Panxón. A ver se creedes que o fixo o alcalde. Eso sí, nos cobran impostos por dar sanidade, Cuidado. Se facemos o Hospital de Vigo hai que pagar impostos. É unha aportación do Concello. O Concello nos facilita a sanidade cobrándonos impostos. Pois si, fixémolo no ano 2016 casi 2 millóns de euros. En Nigrán hai 320 maiores que cobran a lei de dependencia todos os meses. E hai 164 prazas públicas para maiores. 82 en residencias e 82 libranzas. E hai 158 prazas con discapacidade. Isto se financia 100% Xunta de Galicia. Sabedes que a autoestrada entre Puxeiros e Valmiñor, o 50% dos descontos os paga a Xunta de Galicia. Esta estrada, a pesar de que nos molesta pagar a peaxe, é das máis baratas de España. A autoestrada que xestiona o Goberno de España, que é a autopista Atlántico, é a máis cara de España. Esta é das máis baratas de España. E sendas peonís, lugar fermosísimo pola costa. Levamos investidos 4 millóns de euros. Entre Gondomar e a Ramallosa, ou a última, 2 millóns de euros. A mellora de travesía de Praia América, 8,4 millóns de euros. As infraestructuras hidráulicas, a depuradora de Nigrán que estamos facendo, 7 millóns de euros. O transporte metropolitano para os menores de 21 anos é gratuito. E pois resulta que dicen que queren un escudo protector. Coller un autobús municipal nun goberno do Partido Socialista hai que pagar. E coller un autobús interurbano un menor de 21 anos é gratis. Eso paga a Xunta de Galicia. Queridos amigos, en Porto do Molle, as aceleradoras e as startups, desde onde salen despois as empresas grandes, invertimos 10 millóns de euros, financiados pola comunidade autónoma. No Porto en Panxón, que non é fácil, pero melloramos un pouco o abrigo, con un investimento de 1,5 millón de euros. Estos son exemplos do que acabo de decir con carácter xeral da sanidade, da educación, dos servicios sociais, das familias, os exemplos concretos en Nigrán, sin salir daqui. Pois isto é o que vos quería decir. Por eso, disculpade se viñechedes a este mitin esperando que eu me metera co Goberno de España. Eu creo que non é necesario. O que veñen son os ministros do Goberno de España a meterse con nós, eso sí. Pero nós, para que nos vamos a meter con eles? Se é perder o tempo. Se non nos interesa Galicia, a eles non. Eles veñen aquí, despois collen o avión e se van. Nós non. Nós, como ese Carballo, nos quedamos. E por eso a nós nos interesa o que se queda, o que permanece. As palabras, en canto pare, as levou o vento. Pero as cousas que fixemos en Nigrán están aí. E quedan aí, con independencia do que ocurra nas eleccións. E desculpade tamén se viñeches a este mitin pensando que iba a atacar os candidatos da oposición. É que non teño tempo. 10 candidatos da oposición, con que empece a atacalos a todos, non dou o mitin. Non teño ningún interés en perder un minuto entre os 10. Xa sei que, decía Alfonso, que os 10 me atacan a min. Como non teñen programa electoral, pois o entendo. Como non poden explicar o que fan, o entendo. E que ademais non queren falar do que fan en Madrid, que é onde gobernan, tamén o entendo. Eso sí, os do Bloque dicen que non, que eles non gobernan en Madrid. Ah, non gobernan en Madrid. Con Zapatero, que gobernou? O Bloque. E agora con este, o único diputado que teñen, que dixo que si a sesión de investidura? O Bloque. Como que non gobernan en Madrid? Lle deron o sí a sesión de investidura porque iban a conseguir dúas cousas. A primeira, que Alcoa tuvera traballo para sempre, está a piques de pechar. E a segunda, que se iban a rebaixar e a transferir a autopista do Atlántico a Xunta de Galicia. Xa vedes que cumpriron os dous compromisos. E desculpade tamén se me estendín explicando as propostas, os obxectivos do noso programa, pero isto é a nosa política. Nos presentamos para facer cousas. Nos presentamos para que a xente viva un pouco mellor. Nos presentamos para non fracturar a sociedade. Nos presentamos para cumplir un programa electoral que non improvisamos. Nos presentamos para chegar a fin de mes e pagar o que se debe.
nos presentamos en definitiva para que cando hai un problema e veñen mal dadas coa pandemia podamos decir orgullosos que somos un pobo de fiar e que xa lle gustaría a moitos outros povos de España e de Europa ter a sanidade pública que temos en Galicia. Gracias a todos. Gracias a todos. Eu non vou a falar ben do Conselleiro de Sanidade porque é de Baiona. Estou en Nigrán, non sei se debo ou non, pero me dá a sensación que os de Nigrán non teñen ningún problema cos de Baiona. Primeiro, porque teñen unhas playas mellores que as de Baiona. E segundo, porque aínda non tendo parador teñen carballos como este. Moitísimas gracias a todos e vamos a votar o domingo por Galicia. Moitas gracias. Galicia é moito, moito